Benvidos e benvidas a todos. Xa todos sabedes que este ano vai ser un curso un pouco diferente e este vídeo é para explicarvos e que vos queden claras as normas que ides a ter que seguir tanto vos como a nós aquí no centro. Como non podemos facer así e que isto desaparezca, pois este ano vai tocar esforzarnos un pouquiño todos. Así que, vamos alá. Esta é a entrada dos da ESO. É moi fácil, nada máis entrar ides ver pegadas no chan unhas frechas vermellas para ESO e verdes para bacharelato. Cada un siga as frechas na dirección cara a súa aula e listo. Esta é a porta dos de bacharelato. Chula, Que se accede polo camiño que dá aquí ao río, que vai a Fervenza. Esperades que vos abran para entrar en fila. Accedemos ao patio e a vosa entrada vai a ser pola parte de atrás, pola porta que habitualmente entraba dese saíades ao patio. Pois esa hora vai ser a vosa porta de entrada. Esta hora está pechada, pero entraríades pola da dereita e aquí xa vemos as frechas. Vos ao ser de bacharelato xa ides para arriba, non tedes nada que rascar abaixo. E da saída o mesmo, xa vos indica para aquí. Nada máis entrar as escaleiras de atrás son as de subida e as de adiante son as de baixada, non hai máis que seguir as frechas. As da esquerda para bacharelato e as da dereita para ESO, tanto para subir como para baixar. De clase é moi fácil, só tedes que acordarvos dunha palabra: non. Non saio da clase, non visito un compañeiro, non vou ao baño, non movo as mesas. Nada. E se me teño que mover de clase porque teño unha optativa ou a seguinte clase se dá en outro lugar, eu non fago nada, espero que un profesor me acompañe. No baño nunca poderán coincidir máis de 2 persoas ao mesmo tempo. Debes pedir permiso sempre para ir ao baño, incluso no recreo. Os da ESO irán ao baño de abaixo e os de bacharelato irán ao baño de arriba. Este curso non está permitido que o alumnado faga fotocopias no centro. Todas as fotocopias necesarias serán entregadas por parte do profesorado. Este ano non podedes acceder, pero o persoal de cafetería repartirá polas aulas a petición previa tanto comida como bebida. E relacionado co anterior está o tema dos recreos. Aquí vai haber cambios importantes porque pasamos de ter un recreo de 30 minutos a 2 de 20 minutos, así que aquí saides gañando. Nun recreo, unha etapa educativa quedará dentro comendo e o outro sairá para o patio e no seguinte, os que saíron quedan na clase comendo e os que quedaron na clase comendo saen para o patio. Habilitaránse 10 espazos, 6 no exterior e 4 no interior. Bacharelato non sae do centro. Este curso, o acceso á biblioteca está prohibido, pero tranquilos amantes da lectura que ides poder seguir usando. No seguinte tutorial ides ver como poder pedir prestado un libro. Tedes que meter en Google OPAC Meiga e entrar na primeira páxina que vos sae. Aquí tedes que ir a grupo, en grupo seleccionar centros de ensino e en biblioteca buscar Caldas de Reis Aquis Celenis. Caldas de Reis, IES Aquis Celenis. Entrar na biblioteca e aquí, arriba de todo, podedes buscar libro por título ou por autor. Para solicitar un libro, deberedelo facer no seguinte correo mandando os seguintes datos: o voso nome, apelidos e curso, o título e o autor do libro
é o número de rexistro, que aparece tanto aquí como aquí. E o persoal de biblioteca se encargará de repartir os libros polas aulas. Non tedes que pasarvos por a biblioteca para facer carnet. Desde o primeiro día, todos estades rexistrados e podedes solicitar libros. Para renovar un libro, que teño que facer? Mandar un correo á mesma dirección que indicamos antes, solicitando a renovación. As lecturas obrigatorias non se poderán renovar. E para os máis amantes da lectura, está dependentes das actividades que irán saindo relacionadas ca Biblia, como por exemplo o Club de Lectura. A saída é moi fácil, tedes que sair pola mesma porta que entrastes. Bacharelato sae ás 2:30 e a ESO sae 5 minutos máis tarde, ás 3:25. Que imos a ser moi estrictos co cumplimento tanto de todas estas normas que acabades de ver no vídeo, como a outras de higiene que se vos van a explicar ao longo dos primeiros días de clase, como pode ser o uso da mascarilla, a desinfección de mans, a distancia social. Así que metede na cabeza que todas estas normas son de obligado cumplimento tanto para vos como para nós, e imos a ser moi estrictos a hora de que se cumplan. Non vos quededes só ca idea de isto está prohibido, que é verdade que hai moitas cousas que están prohibidas, pero alguna cousa boa ao mellor tamén sai de todo isto. Así que, ánimo!